un pleno longo pero cun ambiente cordial foi o que celebrou esta maña a mancomunidade de municipios Sarausa Norte. os catro alcaldes reuníronse na sala de xuntas do concello de boiro para aprobar os 11 puntos que constituían a orde do día entre eles a dación de conta da opmo a proveedores correspondente ao cuarto trimestre do 2015 a dación da conta de lei de morosidade correspondente ao mesmo período ou o acordo para a recuperación das redes sendeiros homologados a mancomunidade presidida desde o inicio deste de ano por Manuel Ruiz acordou promocionar as feiras gastronómicas da comarca. Os produtos de mar da ría, como por exemplo o mexillón e os viños da terra do Barbanza e Iria. Acordaron ademais asistir ás as próximas edicións da feira do Xantar en Ourense para promocionar a comarca do Barbanza.